Boas tardes, señor vicepresidente. Xe preguntámoslle por esta fotografía que apareceu nunha das campañas da Xunta de Galicia, Dame Galicia. Esta foto onde aparece unha muller diante da balsa de Monteneme. Gostaria que nos explicara tamén como chegou a publicarse nesta campaña. E para promocionar o turismo galego, vostedes pon unha foto dunha balsa de lodos tóxicos que hai casi 3 anos produciu un verquido de 24.000 metros cúbicos de lodos tóxicos que non causou unha traxedia humana porque non lle cadrou, pero que sí que causou un impacto ambiental evidente. Esa balsa, propiedade dunha empresa chamada Leitosa, dun sobriño de Cotino, dunha empresa relacionada coa trama Gürtel, négase a facer o plan de restauración que costa 800.000 euros. Esta balsa sigue sin ter as medidas de seguridade axeitadas, está aberta con taludes verticais onde poden caer persoas e calquer día, cando cambien o réxime de choivas e haxa unha choiva tan abundante como houve naquel momento, pode volver a acontecer un accidente. O gallá que non. Esta balsa é perfectamente o exemplo do modelo polo que vostedes apostan na Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais. Non sei se sabe vostede que na Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais vostedes modifican a Lei de Minería de Galicia para darlle máis facilidades e, según palabras textuais, para eliminar trabas administrativas ás empresas para dinamizar o sector. Señor vicepresidente, isto é o exemplo porque só é unha actividade que provoca impactos ambientais e paisaxísticos moi graves, nos deixa os pasivos ambientais a nós para o futuro, temos que pagar nós. E isto non é un caso aillado, balsa de Monteneme. Temos as minas de San Fis, onde vamos a ter que comernos 2 balsas que deixan as empresas que explotaron o wolframio. Temos Cementos Cosmos, temos Touro. É o sistema destas empresas, a especulación, deixarnos os pasivos ambientais, os impactos ambientais, as subvencións, a laxitude normativa ou a laxitude no cumprimento da normativa que o precisan. Sin estes elementos non hai negocio, señor vicepresidente. Sin estes elementos non hai negocio. Por lo tanto, a nosa pregunta é se vostedes, coas leis que están aprobando, de reforzar este modelo de Estado, de darlle máis facilidades, de darlle máis flexibilidade a estas empresas, a través da aprobación desta lei aprobada como foi aprobada, este é o futuro que queren para o noso país. Un futuro onde estas balsas de Monteneme se multipliquen propiedade de empresas estranxeiras, especuladoras, que veñen a sacar os beneficios a este país, que deixan os impactos e que se van sin arreglar as desfeitas que fixeron. Moitas gracias.